Sou Sara e vou vos contar a historia de Lila Tata. Lila Tata iba camiñando por a estrada e viuse a súa amiga Paula, que iba con un can e ela un can! E despois foise pa casa berrando mamá, mamá, hai un can! E entonces foise e veu e non se asustou e despois sin querer rompeuse unha, entonces despois tuvo que ir ao médico e tiña que pinchar e dicir ui, no. E foise correndo hasta a casa e foi de paseo coa súa amiga.